que nos juntamos. Fomos a Limia, a miña amada e eu. Fomos a Limia saudar a terra longa, a chaira longa de carballos, castiñeiros e anieiros de cor de mar entre os centeos. Son versos do poema Limia, do impresionante libro Vento no teu colo, do poeta limiao Antón Tobar, que tamén tiña que estar aquí. Vimos convocados hoxe aquí a esta súa vida predilecta polo amigo Gonzalo, o vello milenario sabio que ilumina os sábados co seu artigo xornalístico para celebrarmos o acto solene do seu nomeamento como fillo adoptivo de Xinzo de Limia. Na vida dos povos hai persoas que deixan profunda pegada. Son faros de memoria colectiva que nos guían. O recoñecemento público a determinadas persoas da comunidade reforza os lazos do colectivo, camiño sinalado para as xeracións futuras, modelos de vida e de conduta, na transmisión dun legado de valores, de coñecementos e de lealdade aos principios de convivencia armónica e democrática, na procura infatigable da xustiza social e da liberdade, dun mundo mellor. Hai moita xustiza neste acto de recoñecemento, de celebración, que nace da gratitude e da consideración colectivas a quen dedicou a existencia á causa dos demais, a defensa e promoción do público e comunitario, nun exercicio xeneroso de paixón polo saber e de entusiasmo pola pedagogía, firme valedor da verdade e dos dereitos humanos. Gonzalo é lección de vida para cantos tivemos a fortuna de sermos receptores da súa amizade e do seu magisterio. Este é tamén un acto de familia de Agarimo que se quere chegar á dimensión máis íntima, persoal de Gonzalo Iglesias Sueiro. Neste ambiente de emoción e ledicia, imos comezar co evento que vai estar estruturado en 3 bloques. Como son moitas as intervencións, eu vou ir enunciando as partes de cada un dos bloques para que logo vayan aparecendo. O primeiro bloque é o apartado protocolario e oficial, con 3 momentos. O saúdo do alcalde de Xinzo de Limia, don Amador Díaz Penín. En segundo lugar, a lectura da memoria de méritos da persoa nomeada como fillo adoptivo do Concello de Xinzo de Limia por parte do instructor relator do expediente, o Concelleiro de Cultura don Carlos Gómez Salgado. Finalmente, a lectura da acta de resolución do Pleno da Corporación Municipal do día 19 de abril de 2024 que aprobou por unanimidade esta distinción. Mas antes, unha interpretación musical. Andrés Piñeiro, profesor de piano da Escola de Música da Limia, e Xaila González, alumna da escola, van interpretar a fermosísima Leda con letra do señor Castelao e música de Rosendo Mato Elvida. Benvidos a este acto de generosidade.
Sí. Autoridades, alcaldes, veciñas, veciños, hoxe é un día memorable e de celebración na nosa querida vila. Hoxe temos ocasión de honrar a unha das figuras máis insignes do noso municipio, don Gonzalo Iglesias Sueiro. E para iso nos reunimos hoxe, non só para renderlle tributo, senón tamén para reconocer en él o espello do que todos aspiramos ser. Gonzalo Iglesias Sueiro é un nome que resoa con forza e admiración nas rúas e fogares de Xinzo, dende que en 1975 elixiu esta terra como seu fogar. Aquí, entre nós, desenvolveu unha carreira estrenalmente como educador, pedagogo e guía espiritual de xeracións que hoxe son testemunho do seu legado, da súa sabiduría, da súa humildade e do seu compromiso cívico. A súa trayectoria como mestre e director do CEI Rosalía de Castro e máis tarde como profesor no IES Lagoa de Antela é un claro exemplo do seu compromiso coa educación e co futuro da nosa mocidade. Gonzalo non só ensinou materias académicas, senón que inculcou valores de integridade, respeto e curiosidade intelectual. A súa capacidade para inspirar e motivar foi máis alá das aulas, sendo quen de alcanzar a toda a comunidade no seu conxunto. Nunha época de grandes desafíos, como foi a posguerra, a figura do mestre cobrou unha relevancia sen precedentes. Gonzalo Iglesias Sueiro, como outros profesionales daquela época, foron faros de esperanza e de progreso. Eles guiaron a sociedade cara a un futuro de renovación e de crecemento. Estes mestres non só reconstruíron a educación, senón que sementaron as bases para unha sociedade máis xusta e equitativa. Ademais, como alcalde e posteriormente como delegado provincial de educación, don Gonzalo emprendeu numerosos proxectos que transformaron a paisaxe educativa da nosa provincia. Baixo a súa dirección, construíronse novos centros educativos públicos e leváronse a cabo amplas reformas en moitos outros, garantindo que a educación de calidade non fose un privilexio, senón un dereito accesible para todos. Estas iniciativas non só melloraron as infraestructuras, senón que tamén enriqueceron as oportunidades educativas para incontables estudantes. A súa contribución como columnista e pensador tamén é digna de mención. Dende o ano 2002, as súas columnas en la región proporcionaron análisis profundas sobre as claves xeopolíticas mundiais e temas de actualidade, mostrando a súa erudición e compromiso co debate público e a liberdade de expresión. Neste senso, quero resaltar un aspecto tamén persoal. Cando Gonzalo foi alcalde, tiven a honra de ser o seu tenente de alcalde. Aprendín directamente do seu exemplo, non só sobre como liderar, senón como servir con humildade, honestidade e determinación. Para mí, como para moitos aqueles presentes, Gonzalo é máis que un mentor, é un bo referente de bo facer e de bo sacrificio. Hoxe, ao nomealo fillo adoptivo de Xinzo de Limia, non facemos máis que recoñecer oficialmente o que xa sabíamos no noso corazón, que Gonzalo Iglesias Sueiro é un dos nosos máis queridos e estimados cidadáns. Este acto simboliza o profundo respeto e admiración que sentimos por ele e reafirma o seu lugar na historia da nosa vila. Que este recoñecemento sexa tamén un chamamento para todas e todos nós, para que sigamos o seu exemplo de integridade, dedicación e amor pola verdade e pola xustiza, que inspire actuais e futuras xeracións a seguir os seus pasos e a comprometerse co ben común. Don Gonzalo, grazas por todo o que fixeches por Xinzo de Limia. A tua vida é un legado de servicio, un modelo a seguir. A tua obra e o teu espírito vivirán sempre con nós, impulsándonos e a continuar traballando por unha comunidade máis próspera e humana. Moitas gracias e moitos parabéns, Gonzalo. Grazas, unha vez máis,
a toda a veciñanza e amistades por estar hoxe aquí e por escribir connosco unha páxina máis do libro de Xinzo de Limia. Moitas gracias. A todos e a todas, alcalde de Xinzo, membros da Corporación Municipal, secretaria do Concello, autoridades, familia e amigos do homenaxeado, Lola, Gonzalo, Gibela, Yaxera, veciños e veciñas, ben querido profesor Gonzalo. Permitideme, antes de continuar, que teña hoxe un recordo. Neste día de Levicia tamén temos en Xinzo unha fonda tristura porque onte falleceu un veciño da nosa vila, un rapano que iba a ser pai esta semana, así que para o Chita, para que ven o noso recordo e agarimo e para a súa familia tamén. Hoxe, ademais de un acto de homenaxe con este expediente de honra, facemos tamén, como decía hai un momento de Caseiro, un acto de xustiza. Nomeando a Gonzalo Iglesias Sueiro, fillo adoptivo de Xinzo de Limia, título que desexamos poder seguir celebrando, disfrutando da súa presenza, compañía e conversa durante moitos anos. Como concelleiro instructor do expediente, como político, como veciño e como exalumno, é unha grande honra poder participar deste motivo momento que o fago non só como un dos representantes dos veciños e veciñas do Concello de Xinzo, senón tamén como transmisor da vontade e do sentir unánime de todos eles, de todos nós, expresado no plenario da Corporación Municipal o pasado 19 de abril. Vou dar lectura de seguido ao informe xustificativo do expediente de honra iniciado tras recibirse no Concello o pasado 7 de 12 de 2023 un escrito asinado por Alfonso Carlos Roy, avalado por diversas asociacións, institucións e colectivos do municipio, solicitando o nomeamento de fillo adoptivo para don Gonzalo Iglesias Sueiro. Gonzalo Iglesias Sueiro, nado en Ourense o 27 de xullo de 1948, iniciou a súa profesión de mestre dende moi xoven, exercendo dende os 18 anos en diversos colexios da provincia. Chega a Xinzo no ano 1975 como profesor do Colexio Público Rosalía de Castro, do que 8 anos máis tarde, no 1983, chegaría a ser o seu director ata 1999. Durante este período destacou pola súa capacidade de traballo, as súas iniciativas innovadoras e o seu agarimo e entrega ao alumnado. Nese período, xa fora felicitado por o propio Concello de Xinzo de Limia en sesión plenaria en xunio do ano 1984 por excelente participación do seu alumnado nun certame cultural da provincia no que varios cursos acabaron os primeiros postos. Foi tamén, posteriormente, profesor de matemáticas no IES Lagoa da Antela de Xinzo. Na súa tarefa de docente foi recoñecido como docente exemplar, recordábamos Rosendo fai un momento, no ano 2016. No ano 2005 foi nomeado delegado provincial de Ourense da Consellería de Educación e Ordenación Universitaria desde agosto dese ano ata abril do ano 2009. Nese período realizou innumerables actuacións e obras en prol da modernización e actualización dos centros educativos e da calidade do ensino, como foi a digitalización dos centros escolares coa instalación de rede de datos entre os anos 2006 e 2008 ou a universalización dos comedores escolares para facilitar a conciliación dos pais, realizándose numerosas obras de adaptación para dotar aos centros que non tiñan dun espacio destinado ao comedor. Son innumerables as accións que fixo como delegado, non vou a detallar a todos, se me permitides, sino este pequeno resumen que acabo de facer. No apartado cultural, foi vocal da Atoñada de Ourense de 1972 e 1978
presidente da Asociación Cultural Breogán entre o ano 1970 e o 72, patrón da fundación do seu amigo Jaime Quesada Blanco, colaborador en libros e revistas e prolífico articulista do Diario La Nación con artículos das máis variadas temáticas. Na actualidade, don Gonzalo Iglesias, el viejo milenario, sigue publicando artigos neste xornal. Na súa extensa actividade e comprometida faceta política, como defensor, loitador pola liberdade, pola democracia e servidor público, foi membro do Comité Central Galego do Partido Comunista de Galicia, sendo militante desde finais dos anos 60 ata o ano 1985, e concelleiro enxinto por este partido despois das eleccións de 1979. Responsable provincial da Xunta Democrática, coordinador provincial do Partido Socialista de Galicia de Ourense desde o Congreso Extraordinario ata o 9º Congreso, secretario executivo de Educación, Cultura e Universidades da estrutura galega do Partido Socialista de Galicia, deputado provincial de Ourense en representación do Partido Socialista de Galicia dende 1993 ao 2005, sendo voceiro do grupo desde 2001 ao 2003. E tamén concelleiro de Xinzo de Limia dende 1991 ata 1995, posteriormente alcalde deste concello na corporación de 1999 compartindo a alcaldía con Coalición Galega. Gonzalo Iglesias Sueiro foi sempre unha persoa moi valorada de xeito generalizado en todos e cada un dos seus postos e servizos. É lembrado pola veciñanza do Concello de Xinzo de Limia como excelente profesor e director dun centro público de ensino de referencia como é a Rosalía de Castro. Son moitos os alumnos e alumnas e os compañeiros docentes que o lembran e que o lembramos como un profesor empático, dedicado e exemplar, moi valorado pola sociedade provincial en círculos culturais galegos, nos que deixou e sigue deixando, continúa a deixar a través das súas conversas e escritos unha pegada literaria, política e cultural de primeiro orden, que ademais nos honra e orgullece a todos e a todas as lineadas con esta súa adopción. Para Gonzalo, a palabra adopción sabemos que ten un significado moi especial como un fillo desta vila e concello. Gonzalo, gracias por ser fillo desta vila. Celebrada o día 19 de abril do ano 2024, o Pleno do Concello de Xinzo de Limia acordou por unanimidade dos seus membros nomear fillo adoptivo do Concello de Xinzo de Limia a don Gonzalo Iglesias Sueiro, pola súa trayectoria e dedicación ao Concello de Xinzo de Limia, na súa faceta política, docente e na súa faceta na cultura. Acordouse tamén inscribir no libro Registro de Honores e Distincións noviamente concedido. Pasamos ao segundo bloque, que comeza ca proxección dunha presentación de fotografías que compendia a fecunda trayectoria vital do homenaxeado. A seguir, seremos agasallados cada audatio, seguramente máis breve do que lle gustaría, a cargo do magnífico orador don Xesús Alonso Montero, que quizá nos fale algo en grego. Escritor, catedrático de Lingua e Literatura, membro da Real Academia Galega e do Consello da Cultura Galega, entre outras moitas institucións e colectivos. Ao finalizar,
procederase a imposición da medalla conmemorativa e do título de fillo adoptivo a don Gonzalo Iglesias Sueiro. E xusto a seguir, se lle parece oportuno, escoitaremos as súas palabras. Entramos neste bloque central cunha nova interpretación musical. Neste caso, o profesor de percusión da Escola de Música da Limia, Nicolás Montero, vainos interpretar con marimba a canción Aforismo, unha improvisación jazzística.
bons días, miñas donas e meus señores. Permítanme que faga un saúdo especial ao señor alcalde que preside esta sesión e que é o presidente do Concello de Xinzo de Limia. Eu veño aquí fundamentalmente a felicitar a Gonzalo Iglesias Sueiro, pero aínda por encima desta felicitación quero felicitar a institución, neste caso o Concello de Xinzo de Limia, que decidiu honrarse honrando a un cidadán tan importante no eido educativo, no eido cultural, no eido das institucións, como foi e segue a ser Gonzalo Iglesias Sueiro. A min, que tiven e teño grandes amigos aquí en Xinzo de Limia, doime que non estean hoxe entre nós Carlos Casares, por exemplo, Camilo de Dios ou Antonio Rodríguez, e con eles estou mencionando a moitos outros que por distintos motivos merecían unha mención pola miña parte. Non están físicamente entre nós, pero un espírito están, e estou vendo aplaudir aí a Carlos Casares, a Antonio Rodríguez e a Camilo de Dios. De feito, señoras e señores, eu non teño nada que engadir a todo o que gráficamente e oralmente se dixo a propósito da vida e sobre todo da vida do profesor, do docente, do educador, do pedagogo Gonzalo Iglesias Sueiro. Non teño datos novos que ofrecerles e de feito aprendín algunhas das cousas que ignoraba asistindo aos momentos anteriores a esta miña intervención. Eu pensaba en principio falar en primeiro lugar daquele rapaza que eu coñecín no ano 68 nunha asociación cultural que estaba moi vixiada polo gobernador civil e pola policía, que era a Asociación Cultural Breogán. Aquel rapaz que 2 ou 3 anos despois era xa directivo do Ateneo, que era unha verdadeira universidade literaria na cidade de Ourense. De todo isto podería falar, quizáis con datos que aquí non se ofreceron, porque por razón de idade tiven a sorte e o privilexio de coñecer con outros amigos e compañeiros del e camaradas, digámoslo con precisión, a Gonzalo Iglesias Sueiro. Repito, nada podo engadir a quen foi docente exemplar na provincia de Ourense, a quen foi delegado de Educación na provincia de Ourense, a quen foi directivo e presidente da Asociación Cultural Breogán, a quen foi profesor nun colexio modélico, o Rosalía de Castro, que existía e existe, felizmente, en Xinzo de Limia. Nada podo engadir. Por lo tanto, eu tería de atreverme a dicir, a repetir as cousas que aquí se dixeron, tería que falar do saber de Gonzalo Iglesias Sueiro, tería que falar do seu magisterio, tería que falar das súas virtudes como docente, tería que falar das súas virtudes como cidadán, das súas virtudes cívicas e, sobre todo, tería, eu son ou fun profesor de literatura, tería que falar de algo que me acompaña a min todas as semanas. En Vigo temos unha tertulia, era convidados no Café Verona, pretiño do Corte Inglés, uns profesores de literatura, escritores, etc. Todas as semanas comentamos o artigo que publica en La Región alguén que se chame El Viejo Milenario, que creo que é o noso homenaxeado. Desde hai algún tempo este artigo sei que se comenta noutros faladoiros e noutras tertulias de fora de Vigo. É moi difícil, señoras e señores, atopar na prensa española hoxe artigos tan ben escritos, tan luminosos,
tan coa causa do progreso que a causa dos desfavorecidos, e tan didácticos ao mesmo tempo, e tan medidos, porque eu que tamén colaboro nos periódicos sei o que é ter que facer un artigo de non máis de 2100 caracteres, e chega un momento que aínda un tendo unha idea, supoñamos magistral, non a pode manifestar porque un superou a fronteira dos 2100 caracteres. E dito isto, se me permiten, e pido permiso a todos, eu non vou falar aparentemente de Gonzalo Iglesias Sueiro, que é quen nos convoca hoxe aquí. Por lo tanto, por eso estou pedindo a venia a todo o mundo como é que eu vindo a facer a laudatio do noso homenaxeado. En principio parece que non vou falar dele, e en certo modo non vou falar dele. Se me permiten, e a todo o que lles digo, xuro polos meus evanxeos que vai ser verdade, voulles contar un soño. Onte a noite deiteime tarde, viña dun homenaxe a un capitán ilustre, o capitán Fortes, que tivo a coraxe de sublevarse no ano 74 75 contra a ditadura de Franco. Cheguei tarde a casa, cheguei un pouco, digamos, fora do que a miña vida habitual, tardei en dormir e estuve a pensar que diría eu dun home tan grande, dun home que fixo tanto como Gonzalo Iglesias Sueiro. E cando estaba facendo unha especie de chuleta mental para falar do educador, para falar do articulista, para falar do escritor, para falar do cidadán, dormíme porque tiña sono, pero tiña un sono vivificante, e mentras dormía, eu que tiña moito sono, aí ás 3 da mañá, tive un soño. En galego distinguimos moi ben, como en portugués, entre sono e soño. Eu voulles contar o soño que tive. Soñei que eu estaba situado no ano 2050. Terán que pasar 26 anos. E o soño tiña un escenario. Era unha vila de Galicia que eu non sabería denominar, porque os soños son así ás veces de imprecisos. O soño era nunha vila que podía ser Ribadavia, que podía ser Monforte, que podía ser Chantada, que podía ser o Carballiño. Eu non a podo identificar. Nesa vila había un xardín, e no xardín había unha gran estatua de bronce, a estatua a un futbolista famoso do que non cheguei a ver no meu soño. Os soños son imprecisos, moitas veces hai que saberlos interpretar, pero para iso hai que ter o talento de Freud, que evidentemente eu non teño. Pero na estatua, que era dun futbolista, na punta do pé esquerdo había un balón. Era un futbolista, ao parecer moi famoso, moi coñecido, dentro de 26 anos, que eu estou falando do ano 2050. E eu no meu soño vexo chegar a un profesor, non sei se de literatura, se de historia, se de ciencias sociais, cun grupo de 50 entre alumnos e alumnas escolares de instituto, algúns quizáis eran alumnos de primaria. A cuestión do meu soño volve a ser un pouquiño imprecisa. Venen a esa vila no ano 2050 a visitar, a contemplar, a admirar esta estatua dun futbolista. O profesor fai a biografía deportiva do home da estatua, e os alumnos e as alumnas con frecuencia interrompen o profesor aplaudindo, porque decía o profesor, eu oía as súas palabras, que foi un home moi rico,
que foi máis rico que outra xente, que foi moito máis rico que outros grandes futbolistas. E cada vez que decía aos seus alumnos que aquel home era importante por ser rico, os rapaces educados desta maneira aplaudían. E o profesor seguía falando da súa riqueza, da súa opulencia e, por tanto, tamén do seu poder. E o profesor seguía recibindo alumnos. Era un sábado a mañán e era unha visita escolar, vamos a chamar unha visita guiada. O profesor, repito, falou poñendo o acento primeiro na vida deportiva deste futbolista e ademais dixo, para terminar a súa biografía, que terminara a súa carreira futbolística nun país oriental. Non especificou se de lingua árabe ou de outra lingua, nun país oriental, máis alá de Europa, nun país onde tamén foi moi aplaudido polos espectadores dos estadios dese país, espectadores homes, non mulleres, porque nese país, entre outras prohibicións, existía, falo do ano 2050, a prohibición de que as mulleres non só non xogasen ao fútbol, sino que non fosen ao espectáculo a aplaudiren os seus ídolos. E eu no meu soño escoito os aplausos dos homes, non os aplausos das mulleres. Aquí finaliza a primeira parte do meu soño, a primeira parte desta visita guiada. E de súpeto, cando xa o profesor, seguido dos 50 aproximadamente alumnos, eu decátome no soño, eu estou aínda dentro do soño, decátome de que unha rapaza, quizáis de 12 anos, de 13 anos, quedou rezagada. E a rapaza, en vez de seguir aos seus compañeiros e ao seu profesor, vai 20 metros máis alá da estatua que xa coñecemos, dentro do xardín, vai para conectar cun grupo tamén de alumnos, media dúcia de alumnos, 3 nenos e 3 nenas. E unha profesora, esta vez a visita guiada é unha profesora, porque resulta que a uns 20 metros da estatua do futbolista hai non unha estatua de bronce inmensa, poderosa, cara, hai un humilde pedestal e hai un pequeno busto, un busto en pedra, supoño que feita por un canteiro da localidade ou por un canteiro próximo a esta localidade. E ali está esta profesora, os seus 6 alumnos, 3 nenos e 3 nenas, e esta rapaza que ven do outro grupo, pero que, polo que sexa, os soños son así, incorpórase e a media dúcia convértese en 7 alumnos, agora 3 nenos e 4 nenas. E a profesora fala de que aquel home, o do busto humilde nun pedestal sinxelo, que aquel home tamén foi moi rico, xa falecera, tamén foi moi rico, foi moi opulento, e non só rico, foi despilfarrador. Que curioso, porque parece unha contradictio in terminis, unha contradición nos termos, que un home sexa rico e despilfarrador, porque se despilfarras o capital, o diñeiro, os cartos, quizáis pasado pouco tempo, eres máis ben pobre. Non, canto máis despilfarraba este home rico, o do busto, máis capital tiña, máis diñeiro tiña, pero era un diñeiro especial, un diñeiro
que no meu soño non estaba moi ben definido. Era un diñeiro que tiña que ver co saber, era un diñeiro que tiña que ver co magisterio, era un diñeiro que tiña que ver coa docencia, era un diñeiro que tiña que ver coas ideas, era un diñeiro que tiña que ver coa generosidade, era un diñeiro que tiña que ver coa solidariedade, era un diñeiro que tiña que ver coa literatura. E ao parecer, aquel non futbolista que tiña un busto modesto, sinxelo, nun pedestal máis sinxelo e máis modesto, resulta que fora durante toda a súa vida sementando saber, sementando ideas, sementando generosidade, sementando sentimento solidario, sementando a preocupación por aqueles que non deberían de preocupar sempre, sexan ou non da nosa familia, sexan ou non do noso idioma, sexan ou non da nosa terra, sexan ou non vecinos nosos, vivan a beira de nós ou vivan a millóns de kilómetros de nós. Todo isto é o que ese home tan rico foi despilfarrando. E a nena que oíra o discurso do seu profesor sobre o famoso futbolista quedou coa boca aberta, porque oíu falar de riqueza, pero noutro paradigma, como diría un profesor un pouco pedante, con outra música, con outra concepción do ser humano, da sociedade, da convivencia, da cultura, de todo. E esta nena, xa cando a profesora e os seus 6 alumnos marchaban, encaramouse, subiuse a unha pedra que había no chan para ver o nome do home representado naquele busto. E logrou, inda que era baixiña, pola súa idade, 12 anos aproximadamente, despois de limpar a parte inferior do busto que estaba chea de ramallos, de frouma, etc., para ver como se chamaba. E eu que non vin o nome do futbolista famoso, tan rico en diñeiro, en viaxes, en cabalos, en campos de golf, en mansións, en pazos, etc., eu vi o nome. O nome decía Gonzalo Iglesias Sueiro.
eu tenía un papel donde garantizaba que podía falar, porque o Parkinson ataca fundamentalmente a mí, por lo menos, a palabra. Eu sempre farei en público con certa forza e con certa calidad, un bo orador. E sin embargo agora estou perdendo, pero teño que ter a forza de dominar os meus sentimentos que non me impidan agradecer, en primeiro lugar, a organizaron este acto ao Concello, ao seu alcalde, a Carlos, alumno meu, e a súa nai compañeira, a Alfonso Carlos, que está nos seis contigo, pero que foi o auténtico motor que fixo posible este acto de hermandade e histórico, donde eu resumo con dúas cousas. Primeiro, sempre contei coa axuda de compañeros, de amigos. Boto falta moitos que quedaron no camiño. Jesús, que é o máis extraordinario orador de Galicia dos últimos 100 anos, nomeou algúns deles, nomeou o Camino de Dios, nomeou Antonio Rodríguez e nomeou a Carlos Casares. Eu teño que nomear a moitos máis, pero a lista é interminable. O meu amigo Paco López Campeses loitou comigo contra o franquismo. Salíamos de noite, pintábamos as casas, pintábamos os muros, peábamos panfletos, fixamos moitas cousas. Igual que Breogán, os compañeros de Breogán, Carlos Polo, que traballou como fixo posible que Xosé Alfonso, na súa grande Vila Morena, a viñera a cantar a Breogán, por primeira vez na historia que a grande Vila Morena estrenou-se en Ourense. Morreron tamén compañeiros moi queridos que non podo citar. O que sí quero resumir dicindo unha frase que creo que é afortunada. Neruda, un poeta chileno que foi asesinado, envenenado por o fascismo de Pinochet, ten un libro que confieso que he vivido. Eu confieso que viví. Eu viví intensamente. Aos 18 anos era mestre, tiña esa primeira escola, compaginaba a vida educativa coa loita contra o franquismo, contra o fascismo que tanto dano facía. E facía de noite. Despois visitei moitos países. Vi conferencias en Francia donde un compañeiro anarquista, Félix Vidal, me invitou a Marsella a dar unha charla sobre o que estaba pasando en Galicia. Tuve amigos tan importantes como os que dirixeron o 10 de marzo do 72 en Ferrol a paralización da folga despois da morte de Amador Rei e de Daniel Viana. Eu escondi aos xefes de aquela folga, escondi a Fernando Miramontes, a Caballo, escondimos a veces onde. Primeiro en Ourense, na casa de un ferroviario. Segundo, en Santiago, na casa de Alfonso Pasos, de Santana. E despois vemos a miña aldea, que non se enterou nadie, porque senón me iban a mata. Aventuras como esa tuve moita. No segundo congreso do Partido Comunista, eu deron unhas señas, unhas claves para París, ao norte da cidade. A clave era nunha casa, nun barrio bello, un barrio antigo, e sabei que salí un perenamento. Fora compañeiro de José Mí.
estuve en una habitación oscura y yo no sé qué hacer aquí, pero no sabía nada. Estuve unha hora e pico oscura de todo. Abrí unha porta e vim ver unha persona no chao. Sabedes quen era? Era José Luis, que foi delegado de Cultura e Educación de Asturias despois, con Vicente Álvarez Álvarez. Fomos ao norte dun castelo, despois de subir en coche, de subir no ferrovía, no metro, a 50 kilómetros, con unha permisividade absoluta, pensaron nun castigo. Estuvemos aí 4 días pechados. E me encargaron de facer un escrito sobre o exército que justificara a opción da Xunta Democrática, posteriormente, da Xunta Democrática, eu fixe un escrito e non vou saber ben. Pero non é importante que allí conocí, no ano 72 ou 73, conocí a Carrillo, conocí a Ignacio Gallego, e conocí a persoas importantes na decisión política. En Portugal, eu lembro tamén jugando na Xunta Democrática. Estou contando cousas que se van a pasar. Pero son anécdotas que quero que conozcades porque incidiron na vida deste país. La Xunta Democrática foi a Portugal por representantes de todas as xuntas concejales para elegir as persoas que falaran co pai do rei ofrecerlle a jefatura do Estado. Os que foron de Galicia elixiron dous, que foi o abogado do Estado de Coruña, o empresario de pesca de vinos, o Raúl Mendes Mejor. Elixironos e foron falar co pai do rei. E o pai do rei dixo que se seguía. Isto non é un secreto, non se fale ningún sitio. Dixo, non renuncio a mis dereitos monárquicos, pero non farei nada contra o meu fillo. Foi así de casa. Non renunciaba aos dereitos, pero non faría nada para impedir que o fillo. Aquelo puso punto final ás aspiracións de o Conde de Barcelona nese campo. Bueno, as aventuras, se queredes, un día conto vos máis. Ahora quero agradecerme al Carlos, a corporación toda, todos os partidos políticos. É un feito inaudito que todos os partidos políticos, nun momento de confrontación, en un momento de crispación, en xinzo de línea, chegan ao acordo para poñer a unha persona, por su vez. Como fillo adoptivo. Eu teño 3 fillos. Teño 2 fillas adoptadas e un fillo extraordinario que quero por a vida. As 2 fillas son maravillosas. Foi un regalo do ceo. Ásera significa enviada de Dios. Nombre que tiene que ver con su forma de ser. Estoy encantado. Estoy encantado. Volver a citar a José Alfonso Carlos Roy Suárez. Foi un alumno meu, igual que o párroco de Santa Eufemia, que Mirón, no mismo curso, alumno meu tamén. Teño alumnos que tenían 66, 67 anos. Teño alumnos moi mayores. Entón, eu guardo os recordos de casi todos. Antes tiña unha memoria prodigiosa. Isto era perdido. Ao amigo Delfín tamén quero felicitar, ten unha voz de diario, ten unha voz tamén, por último, felicito aos componentes do equipo de traballo que fixeron esta maravilla. Unha maravilla que é xuntar a persoas para o futuro. A historia que contou Jesús é unha historia magistral, porque Jesús é magistral. Conocido no ano 68, cando se empezaba a falar da nova lei de educación. Eu a Santiago participei
no estudio do libro branco do ano 70. E íbamos á casa de Jesús a rendirle contas. O que organizaba todo aquilo foi de mí, Vicente Álvarez Areces. Foi presidente de Asturias. Era un genio. Como Jesús, conocí a todos os intelectuales de Galicia, pero él era o millón. Moitas gracias. Mentre Gonzalo asina un libro de honra do Concello, para que se vaya tranquilizando un pouco e para que o ambiente tamén recupere un pouco a temperatura máis tolerable emocionalmente falando. Aproveito para ir anunciando o terceiro e último bloque deste acto que cogimos concluindo. É o momento dos parabéns, da expresión dos afectos, da admiración á persoa e do respeto. Son moitas as persoas que desexan trasladarlle a Gonzalo a súa felicitación e a súa simpatía. Algunhas desas persoas aparecen recollidas nun vídeo que se vai proxectar e no que aparecen as palabras de amigos, de personalidades, compañeiros, exalumnos e veciños. Por desgraza non poden ser todas as que terían que estar. Son unha pequena representación dese colectivo que sente admiración por Gonzalo. E a seguir, despois da proxección, membros da familia seguramente nos dirán algunhas palabras tamén. Antes desta parte final, unha nova interpretación dos artistas Andrés e Saila para nos deleitar con esta fermosa melodía que é Aí ven o Mallo, letra do noso admirado Curros Enríquez e música do cantautor Luis Emilio Batallán. Para cerrar o acto, contamos ca intervención, ca presenza de Fernando do Pico, gaiteiro maior e director da Escola Municipal de Gaitas de Cinto de Limia, que vai interpretar o himno galego. Xa para despedir, neste 1º de xuño, día grande da Limia, día grande para Gonzalo, cando están os alugueiros en flor, a nosa gratitude a cantas persoas nos quixeron agasallar ca súa presenza. Moitas grazas.
Me alegro mucho que haya por fin un acto de reconocimiento del compromiso de Gonzalo con todo el pueblo de Xinzo. Creo que debería de haber sido antes. Me parece que es admirable en él su compromiso. Siempre ha estado trabajando tanto formando gente como comprometido políticamente. A mí me enseñó mucho y creo que es una maravilla que por fin tenga su reconocido respeto y homenaje. Me alegro mucho de ser su amiga y le deseo lo mejor y que disfrute mucho en este acto en el que procuraré estar, con mucho cariño. Hai amigos que o son para toda a vida. Hai persoas que fan da súa vida unha loita constante pola libertad, pola paz e pola memoria. Hai homes que ensinan cada día o camiño da razón e a dignidade. Gonzalo é unha boa persoa. É un loitador incansable, un exemplo de coherencia e humanidade. Gonzalo, eres meu amigo. Gracias, Gonzalo, por serlo e por proporcionarme ese inmenso privilexio. Muchas gracias, Gonzalo. Enhorabuena, Gonzalo, por tu nombramiento como hijo predilecto de Xinzo de Liña, que te ha reconocido tu bondad y generosidad. Gracias a ti y a tu familia por quererme tanto. Y muchas gracias por ser un referente para mí de ética y compromiso. Un abrazo. Amigo Gonzalo, hai dúas cousas de ti que sempre admirei. A túa paixón polo saber e o teu entusiasmo polo ensino público. Grandes parabéns. Hola, Gonzalo. Nunca olvidaré que fuiste uno de los primeros compañeros que conocí al llegar a Orense. Más que compañero, amigos. Tenemos un montón de cosas que nos unen y jamás olvidaré todo lo cuanto hemos vivido juntos. Felicidades por este reconocimiento que hacen, afortunadamente, cuando uno está en vida, que son cuando se debieran hacer los reconocimientos. Y nada más que felicitarte
con todo mi cariño y allí estaré. Gonzalo, benvido a familia Liñán. Será recibido en Xinzo por todos os teus irmãos. Queremos-te e esperemos que seas moi feliz entre nós nesta terra que tanto te dixe, que tanto te quere dar. Gonzalo, enhorabuena por tu nombramiento como hijo adoptivo de Xinzo de Limia. Eres un referente de la sociedad, además una sociedad necesitada de iconos de humanidad y sabiduría como tú. Muchas gracias, Gonzalo, por tu amistad. Querido Gonzalo, querido maestro, de ti aprendí lo importante que es la educación para generar y aprender valores y adquirir conocimiento y una formación sólida. Y aquí estoy, en la universidad, lugar de transmisión de conocimiento donde los valores fluyen y la formación es continua, para enviarte un cordial saludo y una enhorabuena por este reconocimiento que te va a hacer el ayuntamiento y un agradecimiento infinito por todo lo que aprendí de ti. Gracias, Gonzalo, gracias, maestro. Gonzalo, amigo, por máis que aplaudamos a iniciativa do Concello de Xinzo de nomearte fillo adoptivo e predilecto, ti, vello milenario, és iso, pero elevado a grado superlativo e magisterial, pois ti és fillo adoptivo da humanidade, desa humanidade fraterna pola que ti loitaches sempre, que ela, ao final, te apoia a ti e a nós no seu ser. Un abrazo infinito. Querido Gonzalo, querido amigo, eres un referente social en todas as súas facetas e un referente moral. En un momento en que a ética está devaluada, ti alegas como bandeira. Como lineal de nacimiento e corazón, estou orgulloso desta merecida distinción. Noraboa, unha aperta grande. Gonzalo, felicitaciones. Será hora de que tuvera nomeado fillo predilecto. Vouche ler un poema que eu dedico para ti, que é do meu pai. Chámase O meu reinado. Eu sou o rei de mí mesmo. Goberno o corazón na libertad do vento e dos camiños. Eu obedezco as miñas propias leis e os meus decretos sigo ao pé da letra. Un cetro de sulpores, unha croa de nubes mesenias, un manto avermellado de solos e esperanzas. No limpo alborexar de cada día, dame o poder lexítimo do povo. Represento aos calados, interpreto aos que foron voces da terra nai, nos anterros concellos da saudade. Eu sou un rei, un labrego do tempo dos espumís. Tuve la suerte de trabajar con Gonzalo cuando fue delegado de Educación y formar parte de su equipo. Fue un inmenso placer y un máster impagable. Aprendí muchísimas cosas, una muy importante, a escuchar. Y de jefe pasó a amigo y se merece todo el reconocimiento que se le pueda hacer porque su calidad humana es indescriptible. Un beso, Gonzalo. Gonzalo é unha persoa exemplar por moitas razóns e eu salientaría tres: a defensa do público, manter a memoria e a ilusión e a coherencia na defensa das súas ideas.
tanto no Partido Comunista como no Partido Socialista, onde ambos coincidimos. Por iso, querido amigo Gonzalo, moi contento de que hoxe o teu concello se faga esta homenaxe. E non te esquezas, non contan os anos da vida, senón a vida dos anos. Querido Gonzalo, me alegro muchísimo y te doy mi enhorabuena por ese reconocimiento del pueblo de Xinzo de Limia, haciéndote hijo predilecto de la villa. ¿Qué más puedo decir de ti? Es muy difícil explicar en tan poco tiempo tu vida, y lo que nosotros que hemos estado a tu lado podemos expresar de ti. Un fuerte abrazo y espero seguir contando contigo muchísimos años más. Gracias por todo. He tenido la fortuna de ser alumno de Gonzalo siendo prácticamente un niño en la Aneja, en el Puente, en Orense. Y quisiera darle las gracias por su ilusión, por los valores que nos has transmitido, por tu generosidad y por tu pasión en aquello que haces. Muchísimas gracias, Gonzalo. Creo que eres dices de esas persoas, deses homes bons e generosos do que fala o noso himno galego. Moitas felicidades e moitas grazas. Parabéns, Gonzalo, por o teu nomeamento como fillo adoptivo de Xinzo de Limia. Felicidades para ti e a túa familia, a quen agradezco a oportunidade que me dan, a través deste vídeo, de sumarme a este merecido homenaxe. Gonzalo, quero unha vez máis agradecerche os teus traballos lembrando a figura do meu avó, con quen compartes a máxima de Séneca. Ninguna propensión humana é tan poderosa que non poda ser vencida pola disciplina. A esta calidade, a da disciplina, súmase en ti as de inteligencia, coraxe e honestidade. Unha aperta. Parabéns polo teu reconhecemento como fillo predilecto do Concello. Pasamos moito tempo xuntos, sentímonos máis que nunca familia e moitas ocasións que me deixan moi bons recordos. Ánimo, compañeiro, e unha aperta grande. Hola, Gonzalo. Ben sabes que eu son de opinión de que o mestre debería ser a persoa máis valorada da sociedade por riba de xuíces ou astronautas, mas ese prestixio hai que gañalo día a día, non por decretos, senón como un exemplo constante. E en ti concéntrase toda a extensión desa palabra mestre, agobiada con sabedoría e sobre todo con generosidade. Por lo tanto, mil parabéns e grazas, amigo. Gonzalo Iglesias Sueiro trátase dunha persoa que, ademais de ser amigo dos amigos, é un estupendo profesional, un bo escritor e un camarada extraordinario. Podo decir isto porque ele máis eu compartimos colexio no bacharelato, aula en magisterio e nas oposicións, Parracón de Campamento, claustro no Colexio Nacional de Prácticas, xogo de frontón, noticias tristes, reunións do Partido Comunista, alguna no Barorellas, creación dun sindicato de mestres, cargos profesionais de dirección, incluso sendo ele alcalde de Xinzo, e de dirección política nos respectivos gobernos, comunidade autónoma e Estado. En todo momento, Gonzalo deu prova de ser un bo amigo, culto, responsable, humano, xeneroso, valente e honrado. Será un fillo adoptivo extraordinario. Intentar resumir en uns segundos unha semblanza de unha personalidade como a de Gonzalo Iglesias Sueiro resultaría totalmente imposible. Sen embargo, eu creo que sería suficiente con destacar algunhas das condicións desde o punto de vista humano
do punto de vista intelectual de Gonzalo. Gonzalo é unha persona que con profundas conviccións e que defendeu sempre os seus ideales e os puxo ao servicio da sociedade desde os tipos campos profesionales, políticos que lle tocou desempeñar neste mundo. Agradecer a súa aportación que a todos nos fai a través dos seus artículos, da súa reflexión no medio de comunicación da prensa local, que espero que o siga facendo por moito tempo e que serán moi útiles, sobre todo para as novas xeracións, vindo dunha persona que viaxou tanto polo mundo, que ten unha cultura tan amplia e tan diversa que resulta realmente enriquecedor. En ese sentido, simplemente quero dicir moitas gracias, Gonzalo. Querido Gonzalo, non sabes con que alegría recibo a noticia do teu reconhecimento como fillo adotivo de Xinzo. Eu sei que ti estarás ilusionado e o mereces e é da máis de justicia. Tu eres dos bons e generosos. Xente como a ti fai que se manteña viva a loita polas liberdades e a justicia social. Non deixes de axudarme a reflexionar contigo en eses sábados reflexivos e analíticos que nos trasladas a todos. Noraboa e recibe unha forte aperta do teu amigo Emilio. Gonzalo Soeiro es un lujo social, cultural y político para el Ayuntamiento de Xinzo y un ejemplo a imitar por todos aquellos alumnos que tuvieron la suerte y el privilegio de tenerlo de profesor. Querido Gonzalo, para mí foi un enorme gozo e un enorme regalo haberte conocido. De ti aprendí tantas cousas e aprendí sobre todo a ser amigo, a ser generoso, a ser fiel. Un abrazo moi forte, sempre contigo. Hola, buenos días. O afecto e amistade que dende os anos 70 do pasado século me une a Gonzalo fan sentir que a súa trayectoria vital me resulta moi próxima. Por iso, sinto-me especialmente honrado de poder participar en a que sería de lonxe na súa máis que merecida homenaxe. Gonzalo tiene para mí que sobre todo un educador, un ensinante lúcido e radicalmente comprometido cos mellores valores da súa sociedade. Na súa trayectoria vital e mesmo nos seus escritos hai un fío conductor que nos fala da transformación da sociedade, da esperanza na humanidade, ancorado nos mellores valores, os piares esenciales da mesma, a justicia, a solidaridade e a amizade. Un principio de vida, unha filosofía de vida que el mesmo ten practicado continuamente. Gonzalo sempre foi un home generoso no traballo e generoso na renuncia. Un deses homes escasos que, bueno, en realidade non viñeron a servirse, sino que viñeron a servir. Que non se sinten donos de nada que non sexa a súa propia libertade e as súas condicións máis íntimas e máis profundas. Teño que decir que sinto que teño unha débeda impagable con Gonzalo. Xunto alá polo ano 98 comenzamos con outros compañeros un traballo de renovación, de cambio sustancial no que era o Partido Socialista de Galicia naquele Congreso Extraordinario de Ourense. Dende entón, Gonzalo desempeñou unha tarefa fundamental, particularmente na provincia de Ourense, e logo incorporouse a tarefa da gobernación da Xunta de Galicia, que Monreí presidiu dende a Delegación de Educación para a provincia. Gonzalo sempre traballou con enerxía incansable, con estas dotes que sempre tivo de entrega, de sacrificio, de traballar para o común e para o colectivo. Gracias, gracias sempre, Gonzalo. E un bico para a súa muller, para Lola, para os fillos de Gonzalo,
Gisela, muchas gracias. Hola papá, siento mucho no estar ahí contigo, que sería tan importante. Estoy muy orgullosa de todo lo que has conseguido a lo largo de la vida y os estoy muy agradecida tanto a ti como a mamá por habernos dado los mejores valores y la mejor educación. Para mí eres un referente a seguir y por eso te mereces mucho este reconocimiento. Os quiero mucho a ti y a mamá y un beso muy grande. Chao, vida, seguir. Buenos días, soy Yársera, la hija pequeña de Gonzalo y Lola. Ambos son personas maravillosas, admirables y un ejemplo a seguir para mí. Como todos sabréis, mi padre escribe artículos, bueno, ya lo mencionaron muchísimas veces. Por lo tanto, la mayoría de las veces cuando quiere escribir sobre un tema, con su picardía me pregunta: ¿tú sabes en qué año murieron estos personajes históricos? La mayoría de las veces yo le suelo responder: no papá, no soy una enciclopedia como tú. Él se queda pensativo y sin rendirse me vuelve a preguntar algo relacionado con la temática. Pero esta vez le digo: papá, no sé sobre este tema, pero me lo puedes explicar y así aprendo. Él, entonces, se le iluminan los ojos y lleno de ilusión me empieza a narrar todo lo que sabe hasta que percibe que estoy saturada de tanta información que me dice: otro día te sigo explicando sobre este asunto. Espero que me sigas haciendo esas preguntas tan peculiares que solo tú sabes responder. Gracias, papá, por inculcarme que el conocimiento es el arma más poderoso para cambiar el mundo, tanto del yo como del resto, pero siempre empleando el pensamiento crítico. Como dije al principio, tanto mi madre como mi padre son personas maravillosas, admirables y un ejemplo a seguir para mí. Os quiero mucho, mamá y papá. Voy a permitir que lea porque entre que estoy nervioso y no tengo ni idea de la oratoria de la gente que me precedió, pues prefiero casi leer. En primer lugar, decir que me hace muy feliz al ver a tanta gente conocida que viene a este acto a acompañar a mi padre en un día tan especial para él. Muchísimas gracias a cada uno de vosotros por el esfuerzo hecho. Es muy emocionante que el pueblo en el cual nací, el pueblo en el cual me crié, en el cual estudié, en el cual hice mis mejores amistades, decidiera nombrar hijo adoptivo a mi padre. Pero lo más emocionante de todo es que dicho reconocimiento se le haga pudiendo asistir él al mismo. Gracias. Sí me gustaría destacar un par de aspectos de mi padre que me marcaron mi personalidad y por lo cual estoy especialmente agradecido. En primer lugar, la educación que me dio desde muy pequeño en valores. Valores tan importantes como el respeto, la empatía, la solidaridad, lealtad, integridad, tolerancia, amistad. Siempre me recalcó la importancia de saber escuchar, de tener pensamiento crítico, de aprender el que piensa diferente, de respetar todas las opiniones siempre y cuando entre dentro del marco de los derechos humanos. Estas cuestiones pienso que dejaron una impronta en cientos de alumnos que tuvo a lo largo de su vida como docente y de los cuales se siente profundamente orgulloso, recordando, no sé cómo, sus nombres, apellidos y generación a la que pertenecieron. Por otra parte, desde muy pequeño me hizo ver la importancia de conocer mundo y culturas diferentes y todo lo que ello suponía, empezando por viajes que hacía con él y con mi abuela por la provincia, Castillo Monterroy, Termas Romanas, para después empezar con destinos más lejanos como China, Rusia, Cuba, Palestina, que hoy llevamos todos en el corazón, que me gustaría decirlo. Como anécdota, puedo contar que muchos de los viajes que hacíamos juntos, mi padre debatía con los guías locales sobre la historia de esos países, aportándoles en muchas ocasiones datos que ni ellos mismos conocían. No puedo tampoco dejar de destacar en la figura de mi padre el hecho de que, a pesar de tener unos profundos principios ideológicos, principios que defendió desde muy joven luchando contra una brutal dictadura, nunca supusieron un problema a la hora de mantener una profunda relación de amistad con personas de diferentes creencias políticas y religiosas. Para ir terminando, me gustaría destacar lo que quizás fue el hecho más importante en mi vida y la mayor fuente de felicidad a día de hoy para mí. La decisión de mis padres de adoptar a las que hoy son mis hermanas, Asera y Yevela.
Dicha decisión fue una muestra de generosidad y bondad de ambos. Mucha gente nos dice la gran suerte que ellas tuvieron al venir a esta familia. Sin embargo, yo creo mucho más la gran suerte que tuvo esta familia de encontrar a miles de kilómetros a dos personas tan buenas, cariñosas, alegres, generosas y todos los adjetivos positivos que se les quieran poner. Creo que es de justicia tener unas palabras para alguien que acompañó a mi padre dentro de este camino, que siempre estuvo para nosotros en los momentos difíciles, que siempre nos dio sus mejores consejos y un sinfín de cosas más que el tiempo que tengo para este discurso no me permite exponer. Gracias, mamá, por estar siempre ahí y por ser el motor de la casa. Termino diciendo algo que la gente que me conoce de verdad sabe que me cuesta muchísimo decir, a pesar de sentirlo profundamente. Te quiero, papá, y te quiero, mamá. Y millones de gracias a todos los que trabajaron durante esta época para que este homenaje se pudiera llevar a cabo, así como a cada uno de los que nos honráis con vuestra presencia. Gracias de corazón.